A unión de rutas, gastronomía, recursos patrimoniais, artesanía e cultura coa identidade castrexo-romana do municipio levaron á Concellería de Turismo de Quiroga, co financiamento da Deputación Provincial de Lugo, a desenvolver o programa Descubrir Quiroga. Un programa turístico gratuíto e guiado que pretendía dar visibilidade ao municipio, apostando por un turismo rural coa finalidade de ensinar Quiroga para dinamizar a economía local e atraer novos visitantes. Tralo éxito acadado o pasado ano, nesta segunda entrega, ampliábanse os roteiros, pasando de 13 a 17, conservando algún dos anteriores, pero tamén achegándose máis intensamente ao patrimonio material e inmaterial do municipio. O obxectivo que Quiroga e o Xeoparque Montañas do Courel atraian un turismo sostible de pequenos grupos, como se afirmaba na presentación do programa. Natureza única e salvaxe, en terra, aire e auga, cultura e historia, artesanía local e un aceno a unha gastronomía con identidade e sabor auténtico darían a coñecer este verán un Quiroga distinto. Nun programa apoiado pola práctica totalidade das empresas locais que se adican ao turismo, ao transporte de viaxeiros e as que teñen nos produtos locais, o viño, o aceite e o mel, a súa forma de vida. Camiñando comezaba esta segunda edición do Descubrir Quiroga. Peregrinos no camiño de inverno, descubrindo a dureza, pero tamén a beleza do camiño que leva a Compostela. Co primeiro selo na credencial recorreron unha ruta xacobea que combina natureza, patrimonio e tradición, seguindo os pasos dos peregrinos polo Val do Sil, entre soutos, ribeiras e aldeas cheas de historia. Coincidindo en parte co camiño de inverno, a ruta da encomenda discorre polos camiños empregados durante séculos, e ligada á encomenda de Quiroga dos Cabaleiros da Orden de San Xoán. Os camiñantes pasarían polo Castelo dos Novais e polo conxunto histórico-artístico de Hospital, onde se aglutina un importante número de elementos do legado cultural de varias épocas, para rematar na Ermida, onde se atoparon os primeiros indicios da cristiandade. E historia é tamén a que conta o Camiño do Ferradal, outro dos roteiros, co que se percorrían os antigos camiños ligados á industria do ouro en tempos dos romanos e castrexos, e a do ferro na Idade Media. No traxecto, a cova de Ricopete, unha mina romana, a Pena Furada, un túnel escavado polos romanos para conducir a auga a varias minas auríferas. Soutos, sequeiros, caborcos, fervenzas e pontes no río Soldón, para rematar na ferrería de Rugando, hoxe reconvertida ao turismo rural. Non se contempla falar da época romana de Quiroga sen achegarse ao túnel romano de Montefurado. Ata esta terra de romanos levou o programa Descubrir Quiroga aos seus participantes, guiados, como nos anteriores roteiros, por Coureleando. E non unha vez, senón dúas, para descubrir as súas pegadas que perduraron durante séculos e non só no vestixio de escavacións para sustraer ouro, senón tamén na elaboración do aceite de Quiroga e dos viños que se seguen desfrutando como fixeron os bos romanos. O pasado que se conserva nos museos quirogueses, mesturado cos oficios artesanais, deu pé ao roteiro Raíces e ritmos nas montañas. O Museo Etnográfico cobraba vida. Un obradoiro sobre o encaixe de bolillos, coas palilleiras da Ribeira Sacra, ocupaba a sala do tear. A firma Armaior traballaba a madeira na sala da serra, unha demostración da elaboración de pezas de madeira nun torno, destacando o acabado da madeira e a vistosidade que deixa en cada peza a veta da oliveira. E con madeira tamén se elaboraron os pequenos instrumentos musicais. Da man da Fundación Legar, o roteiro volveuse obradoiro, e coa unión de pequenas pezas acabou soando a música. Ademais de pasear a través da historia, fíxose cos oídos moi abertos, escoitando o silencio da natureza, acompasando a respiración, fíxose un paseo consciente con espazo sacro,
unha combinación de yoga, tranquilidade e murmurio da auga que se levou a cabo no paseo pola beira do río Quiroga. E cos oídos moi abertos fíxose tamén o roteiro Paisaxes sonoras do Val da Seara, un recorrido por diversos puntos desta parte do municipio, nos que se integrou a paisaxe e a música. A crenza da Fundación Legar, encargada do recorrido sonoro, de que a música nace de copiar os sons da natureza, quedou máis que demostrada. O son relaxante e inóptico da auga destes dous roteiros pódese perder e facer subir a adrenalina, como no caso dos roteiros de aventuras. Piragüismo nas augas dos ríos Lora e Sil en Augas Mestas. Tras unhas explicacións básicas sobre o equipamento, as piraguas e importantes nocións de seguridade por parte de Vía Nova Aventura, os piragüistas puideron gozar do entorno natural no que se unen estes dous ríos, no impresionante inicio dos canóns do Sil. Co roteiro Descubrir barrancos no río Ferreiriño, practicouse o descenso de barrancos da man de José Gutiérrez. O río Ferreiriño, xunto co seu afluente, o Regueiro Seco, permiten practicar barranquismo nun tramo duns 7 kilómetros. Meandros encaixados, 4 cascadas, unha sucesión de rápidos e pequenos saltos facilitaronlle aos participantes gozar desta experiencia. De xeito relaxante ou gozando da aventura, a auga da vida. Ese é o nome do roteiro que levou aos participantes a coñecer as impresionantes fervenzas das que se pode gozar dentro do territorio do Xeoparque Montañas do Courel, a inicios de verán ou como remate do programa Descubrir Quiroga, xa na entrada do outono coa caída da folla. 5 fervenzas nunha única ruta, as fervenzas do Pombar e a Pedriña da Cruz do Outeiro, as fervenzas do Fócaro e das Gurbias na Seara e a fervenza de Vieiros puxeron o broche final a este programa turístico. Un programa de dinamización turística cheo de actividades e moi boa acollida que tivo a súa recompensa. Primeiro, co sorteo entre os veciños de Quiroga de 6 prazas para realizar un voo con parapente marco, unha actividade de aventura para dar a coñecer un dos potenciais do turismo activo de Quiroga. E segundo, co premio á excelencia do turismo e á gastronomía da provincia da Deputación de Lugo, na categoría de Lugo Cambia, que acadou este programa. Y lo más importante de estas 17 roteiros es que hemos unido a todos los que se dedican al turismo, profesionales, autónomos, los recursos están más visibles y esa es nuestra línea. El 99,9% de todos los que se dedican al turismo en Quiroga nos han apoyado y junto con nuestro patrimonio castreso, romano, justo con todo el patrimonio cultural histórico, pues hemos hecho estas rutas que han tenido muchísimo éxito.